Galicia vén de pechar o ano 2025 cunha taxa de abandono escolar do 10,4%, que supón 0,4 puntos menos que o ano anterior e coloca a comunidade 2,4 puntos por debaixo da media estatal, polo que se sitúa entre as autonomías cun mellor resultado neste eido. No último ano, Galicia reduciu o dobre que o Estado esta variable que mide a porcentaxe de persoas entre 18 e 24 anos sen titulación superior a ESO, é dicir, que non cursaron FP básica ou de grao medio nin bacharelato e que non seguen ningún tipo de formación, regrada ou non regrada na actualidade. No que atinxe os datos por sexos, a taxa é case do dobre no caso dos homes que das mulleres, polo que a Consellería de Educación, Ciencia e Universidades FP establece medidas especiais no Plan FPGAL 360 para actuar neste colectivo. Un dos obxectivos fixados pola Consellería é continuar traballando para minorar o máximo posible estas cifras, incorporando para iso novas vías formativas inéditas no Estado, como a FP acelerada, reforzando a FP básica, implementando programas de orientación profesional e vocacional xa desde a última etapa de primaria ou poñendo en marcha accións específicas dirixidas a colectivos específicos como os novos galegos chegados do exterior, entre outros. Outro dos grandes eixos da actuación da Xunta para combater en adiante o abandono escolar será o proxecto Edugal IA, que incorporará a intelixencia artificial á xestión e avaliación educativa para mellorar o éxito escolar e reducir esa taxa. Este proxecto, cun orzamento de 16,5 millóns de euros, que se vai licitar esta semana, converte a Galicia en pioneira en España no desenvolvemento dun programa específico para usar a IA á hora de reducir o abandono e a mellorar a xestión dos centros.